E despois está María Xosé Silvar Sés, na súa canción máis espinosiana, que é a de os meus, quen son os meus, di a canción. Cando María Xosé Silvar Sés escribiu e canta: sempre souben que é mellor sufrir ca dar sufrimento, porque o camiño é máis longo, pero a lección é maior. E acepta a vida ca súa parte de dor. Esa potencia vital, ese amor á vida, acepta a vida como é. E acepta tamén coa dor. E fai o camiño. E trascende, saca a lección. Madura. Aproveita pro autocoñecemento. Cando eu digo, cando estiven tan mal, fun a miña mellor versión porque tiña gana de vivir. Sabes que hai que pasar por aí. Pero sabes que tamén o di Rosalía, que esta canción é moi tamén rosaliana, non? E que tras da noite sempre te atopa a aurora. De feito, na propia canción, que eu teño aquí anotado, porque fun polo pan e veu-me á cabeza, Sés colle esa idea tamén da aurora e di: tras a xiada o calor, da madurez a derrete, a amargura. En vez da noite a aurora, ela colócanos a xiada e o calor. Tras da xiada tamén habemos topar o calor, que aderreta toda esa amargura que houbo en nós. E a parte bonitísima da canción di: o corazón que somete outro corazón ao seu non é quen de ver o ceo, nin outras inmensidades. Non atravesa a porta. Vive no medo, por iso somete outro corazón ao seu. E ao non atravesar a porta, non ve o ceo, nin outras inmensidades. En realidade non se ve a si mesma. Non exerce liberdade, non é libre. A persoa, ou corazón, que somete outro corazón ao seu, para sometelo ten que, de algún xeito, someterse. Case nun acto de autoescravitude. De seguir unhas normas. E hoxe, nesa socialización neoliberal, podemos ver onde o amor xa non é amor, e todo trata de dependencia, trata de someter. Cando Sés fala de que son fronteiras as vaidades e son os odios barreiras, e di, un par de versos despois, que isto crea entre eu e outro unha reixa, entre eu e o mundo unha ponte. Cando alguén nos trata mal, nos fai mal, dame igual, desde esa vaidade, desde ese egoísmo, desde esa manipulación, xa non falo dunha violencia nin denunciable, amor neoliberal deste, crea entre ele e eu unha reixa, pero crea tamén entre eu e o mundo unha ponte. Moi espinosiana esta canción, di. É o que nin corre, nin cede, camiña a par da experiencia. Que eu case iría ao principio, non? O camiño é máis longo, pero vas collendo esa experiencia, a lección é maior. A canción é así un pouco... para min, que todo isto estou dicindo eu, é moi redonda, sí. Quen non corre nin cede. A sociedade neoliberal diche xa, e agora, dopamina, next. Sés, dinos outra cousa, sí. E non é un next, porque a ponte está entre eu e o mundo, non entre eu e outra persoa. Mesmo esa reixa, parece que hoxe, esa religión neoliberal,
parece que as persoas están confesando unhas con outras, non? Na reixiña do confesionario. Mais, que ela tamén o fala na canción, non? Son obrigas, di ela, a bondade e a tenrura. Que agora isto non o anotei, non? Pero que sanan nós quen se ispe ao noso carón. Para min ese desvestirse de alma, de espírito. Mais hoxe parece que a xente está confesando, na máis, entregados a esa religión neoliberal. O crego pode ser case calquera, que quere someter o teu corazón ao seu, para que entres aí. É moi bonita esa canción de Sés, moi espinosiana. Ou non, isto é unha interpretación libre que eu fago, e senón, que veña alguén e me diga que esta preciosísima canción non contén toda esa filosofía saudosa, porque eu xa o dixen, Sés é a filósofa máis grande da actualidade en Galicia, con moita diferenza, moi grande esa muller.